Ya estamos en Nos público. pasamos. Bo día. Sendo as 9:24, constitúese mesa de contratación para a obra de Antas de Ulla, construción de garaxe de maquinaria agrícola, expediente 2025 con 020000124. Previamente procedeuse a apertura da documentación de cumprimento de requisitos previos, sendo que a única empresa que se presenta, Natura Infraestructuras e Servicios SL, presenta o DEUC, mais non presenta o anexo 1, que é o de obrigatoria presentación conforme o prego de cláusulas administrativas. Polo tanto, pedirase subsanación desta documentación á empresa licitadora. Procederase a apertura, no seu caso, nunha vindeira sesión. Finalizamos entón a apertura ao acto público. Ya estés en público. Bo día. Sendo as 9:27, constitúese mesa de contratación para acto público de dar conta de criterios de xuizo de valor e apertura de criterios avaliables automáticamente da obra Portomarín Rehabilitación de Firme Regos con Gravilla LUP 4905 Portomarín LU 633 Taboada punto kilométrico 0 a 10.652 expediente 2025 con 02000114. Dou a palabra a Trabado para que dé conta dos criterios de xuizo de valor. Ben, bo día. Segundo o informe emitido polo Servizo de Vías e Obras, tendo en conta os distintos ítems a valorar mediante criterios de xuizo de valor, alcanzan a seguinte puntuación as empresas presentadas. Construcciones Carballeira SL, 17,75 puntos. Construcciones e Obras Taboada Ramos SLU, 17,25 puntos. Fevisa Vías e Obras SL, 12,61 puntos. Grupo Vascuas 2008 SL, 16,56 puntos. Ordescon SL, 11,75 puntos. Dada conta da puntuación alcanzada nos criterios de xuicio de valor, podemos abrir a oferta económica.
Construcciones e obras Taboada Ramos SLU. Acepta tomar parte na licitación. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 237.958,52 euros. 196.659,93. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistentes en superficie a estender en triple rega superficial en lugar de sobre rega superficial coas características definidas no cadro resume do prezo de agua do plego de 2.418,40 metros cuadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos si comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por importe de 2.141,56 euros máis IBE. Non ten previsto subcontratar a efectos de desempate. O número de persoas do cadro de persoal da empresa que represento é de 150 persoas. O número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 3 persoas. Fevisa Vías e Obras SL. Acepta tomar parte na licitación. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 259.000 euros. 214.049,59. Comprométese a executar unhas melloras de obra de 50 metros cuadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por importe de 100 euros máis IBE. Non ten previsto subcontratar a efectos de desempate. O número de persoas do cadro de persoal da empresa que represento é de 12 persoas. O número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. Grupo Vascos 2008 SL. Acepta tomar parte na licitación. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 233.216,45 euros. 192.740,87. Compromete a executar unhas melloras de obra 1.000 metros cuadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos si comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por importe de 0 euros. Non ten previsto subcontratar a efectos de desempate. O número de persoas en plantilla da empresa que represento é de 112 persoas. O número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 3 persoas. O Descon SL. Acepta tomar parte na licitación. Compromete a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 254.879,66 euros. 210.644,35. Comprométese a executar as melloras de obras de 5 metros cuadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos non.
comprométese a completar un programa de divulgación e posto en valor das obras executadas por importe de 41,32 euros máis IVE. Non ten previsto subcontratar. A efectos de desempate, o número de persoas do cadro de persoal da empresa que represento é de 15 persoas, o número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. Construcciones Cavaliera SL. Acepta tomar parte na licitación, comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 251.355,51 euros. 207.731,83. Sí. Comprométese a executar as medidas de obra, 500 metros cuadrados. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor das horas executadas por importe de 82,74 euros máis IVE, e non ten previsto subcontratar. E a efectos de desempate, o número de persoas en plantilla da empresa que represento é de 20 persoas, o número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. Finalizada a apertura. Pasamos a deliberar.
Ya estáis en público. Santi, no te Ya oímos. estáis en público. Vale. Bo día, sendo as 9:45, constitúese mesa para a contratación da obra Xove Actuacións Varias en Lupe 2601, Xove Lu 862, Portiño de Morás, Lupe 2602, punto kilométrico 2 850 a 5 285, Lupe 2604, Xove Lu 862, Monte Valcarría, Lupe 6607, punto kilométrico 0 a 340 e Lupe 2605, a Tronca Lu 862A, Vila Tarolo, Lupe 2604, punto kilométrico 0 a 2700, expediente número 2025 con 02000117. En primeiro lugar, procedese a dar conta das puntuacións dos criterios de xuizo de valor e de seguido pasaremos a apertura de criterios avaliables automáticamente. Continúas, Trabado. Sí. Ben, unha vez recibido dentro do Servicio de Vías e Obras o informe relativo aos criterios de xuízo de valor, estos outorgan a seguinte puntuación ás empresas presentadas. Ordescon SL, 8,50 puntos. José No Mantiñán e Hijos Construcciones S.A., 12,50 puntos. Dada conta das puntuacións dos criterios de xuízo de valor, podemos abrir a oferta económica. O dos con SL. Acepta tomar parte na licitación. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 815.293,72 euros. 673.796,46. Compromete a executar unhas melloras de obras consistentes en solicitude pavimentar e sinalizar horizontalmente coas características definidas no código resumen do PCA de non se ofertan mellores. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. Non. Comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor de obras executadas por importes de 299,17 euros máis IVE. Asimismo, declara que non ten previsto subcontratar a efectos de desempate o número de persoas do cadro de persoal da empresa que represente de 15 persoas, o número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. José No Martinián e Hijos Construcciones S.A. Acepta tomar parte na licitación. Compromete a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 810.216 euros. 669.600. Compromete a executar unhas melloras de obras consistentes en solicitude de pavimentar e sinalización horizontalmente coas características definidas no código resumen do CAP de 0 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos. No. Compromete a executar o programa de divulgación e posta en valor de obras executadas por importe de 0 euros. Asimismo, declara que non ten previsto subcontratar a efectos de desempate o número de persoas do cadro persoal da empresa que represento é de 32 persoas, o número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. Finalizada a apertura.
Ya estamos en público. Bo día, sendo as 9:52, constitúese mesa para a contratación da obra Sober, rehabilitación de firme regos con gravilla por tramos Lupe 5903, Sober do Ade, Lu 903, punto kilométrico 1 370 a 8059. Expediente número 2025 con 02000116. Procedemos de seguido a dar conta das valoracións dos criterios de xuizo de valor e a apertura de criterios avaliables automáticamente. Continúas, Trabado. Sí, ben, he recibido o informe do Servizo de Vías e Obras en relación cos criterios avaliables mediante xuízo de valor das distintas empresas presentadas. Estas alcanzan a seguinte puntuación total. Fevisa Vías e Obras SL, 13,75 puntos. Obras e Saneamentos Galicia SL, 10,50 puntos. Dada conta dos criterios de xuízo de valor, procede á apertura da oferta económica. Fevisa Vías e Obras SL. Acepta tomar parte na licitación, compromete a executar o contrato de referencia polo seguinte importe, 185.000 euros. 152.892,56. Comprométese a executar unhas melloras de obra consistente de superficie de triplo rega superficial a estender coas características definidas no cadro resume do plano característicos do CAP de 500 metros cuadrados. Comprométese ao aumento do prazo de garantía en 3 anos? Sí. Comprométese a executar un programa de divulgación posto en valor das obras executadas por importe de 500 euros máis IBE. Non ten previsto subcontratar a efectos de desempate o número de persoas do cadro de persoal da empresa que represento é de 12 persoas, o número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. Obras e Saneamentos Galicia SL. Acepta tomar parte na licitación, comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe, 199.971,58 euros. 165.265,77. Comprométese a executar as melloras de obra de 5 metros cuadrados, comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos non, comprométese a executar un programa de divulgación e posta en valor de obras executadas por importe de 49,59 euros máis IBE, non ten previsto subcontratar a efectos de desempate o número de persoas no cadro de persoal da empresa que represente de 3 persoas, o número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. Finalizada a apertura.
Ya estamos en directo. Bo día, sendo as 10 horas, constitúese mesa para a obra Ribeira de Piquín, rehabilitación de Firme Lupe 4802, Santalla, Navallo, Ponte Soutelo, Lupe 4606, punto kilométrico 19.765 a 22.933, expediente número 2025 con 02000115. En primeiro lugar, para dar conta da puntuación de criterios avaliables mediante xuizo de valor, e de seguido procederase a apertura de criterios avaliables automáticamente. Continúas, Trabado. Sí, ben, non habéis recibido o informe do Servicio de Vías e Obras no que analiza os criterios avaliables mediante o xuízo de valor. Isto otorga a seguinte puntuación ás distintas empresas presentadas. Cholo SL, 19,25 puntos. Obras e Saneamentos Galicia SL, 11,75 puntos. Ovisa Pavimentos e Obras SLU, 18,75 puntos. Dada conta das puntuacións avaliables dos criterios de xuízo de valor, procede a apertura da oferta económica. Cholo SL. Acepta tomar parte na licitación. Se compromete a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 197.731,71 euros. 163.414,64. Se compromete a executar as melloras de obra de 20 metros. Se compromete a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, sí. Se compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor das obras executadas por importe de 100 euros máis IVA. Non ten previsto subcontratar a efectos de desempate. O número de persoas do cadro de persoal da empresa que represento é de 36 persoas. O número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 2 persoas. Obras e Saneamentos Galicia SL. Acepta tomar parte na licitación. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 206.016,90 euros. 170.261,90. Compromete a executar unhas melloras de obras de non se ofertan metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, non. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor de obras executadas por importe de 41,32 euros máis IVA. Se mesmo declara que non ten previsto subcontratar. A efectos de desempate, o número de persoas do cadro de persoal da empresa que represento é de 3 persoas. O número particular de persoas con discapacidade na mesma é de 0 persoas. O Visa Pavimentos e Obras SLU. Na mesa. Pero acabamos ahora. Acepta tomar parte na licitación. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 189.587,64 euros. 150.
Sí, 156.684. Compromete a executar unhas melloras de obra de 10 metros. Comprométese a un aumento do prazo de garantía de 3 anos, si. Compromete a executar un programa de divulgación e posta en valor de obras executadas por importe de 200 euros máis IBE. Declara que non ten previsto subcontratar a efectos de desempate. O número de persoas do cabe persoal da empresa que represente é de 56 persoas. O número particular de persoas con discapacidade na mesma é de unha persoa. Finalizada a apertura. Pasamos a